A continuación, vai vostede ver 2 veces seguidas un fragmento dun programa de cociña. Tome as notas que precise. Para entreter a espera, os cociñeiros xa teñen un plan. Non mentres a paleta está no forno, nós non vamos a perder o tempo sen facer nada. Aquí nós non perdemos o tempo nunca. No, de verdad que no. Entonces vamos a facer, efectivamente, un puré ou unha cremiña de calabaza. Ai, que de cabazo. estupendo. Pois adiante con ese puré. Fagamos as presentacións. Un cabazo, mira que amareliño, que bonito Precioso, cortén. precioso. Unhas ceboliñas, unhas pataquiñas, un porro e un caldiño. De ave, un caldiño, non? De eso é, ave, moi feito ben. ca carcasa Sí, dunha dun galiña ou dun polo. ou do que asa. E para iso, encéndeme xa a cociña, Sí. que vamos a quentar o aceite. Vamos a botar un pouco de aceite. A ver, cociña preparada. Moi ben, pois preparada. Un chorriño Un xeneroso. chorriño de aceite xeneroso. Moi ben. Moi ben, veña, xa abonda. Vamos a cortar A cebola. a cebola. Así deste xeito, Bueno. Don Benigno non é dos que choran cando corta a cebola. Ao revés, ten tempo para rir e todo. Un taxista que levaba unha cebola Colgada no tas. no coche. E lle día, por que levas a cebola? Porque di que é boa para a circulación. E entre broma e broma xa ten a cebola cortada e na ola. Podería cociñalo nunha pota normal, pero don Benigno escolleu a ola express para facelo nun pispás. E vou a seguir cortando aquí as verduras. É importante que a cebola quede ben douradiña. Mentre se vai facendo, o mestre corta o porro e o cabazo en dados grandes. Como ves, eu sempre fago unha parte plana para apoiar ben, para que non nos resbalen as verduras. Claro. Sen presa pero sen pausa, o mestre tamén corta as patacas. Como vai esa ceboliña? Benigno, esta cebola está pochada que ten un aspecto exquisito. Así que a ver. Moi ben. Mira pa aquí. Pois agora Dime. engadímolle estas verduriñas que temos aquí cortadiñas, Pois verdad? veña. Todos a bordo! O porro, as patacas, o cabazo... Ai, que color lle vai dar ese cabazo! Remexemos un pouquiño e... Pois Está vamos a preparado para botar recibir o caldo. Un litriño de caldo de galiña. Aí está. Moi ben, moi Un ben. pouquiño moi de ben. sal Un pouquiño de sal fundamental. que temos por aquí. Bótalle aí. Moi ben. Ahora remenso outra vez. Remexemos outra vez. Poñémolle a tapa a esta oliña. E andando! Canto tempo necesita? Eu penso que unha vez que empece a dar O voltiñas o pitorro, pitorro, pois cun cuarto de hora debe estar. Se é suficiente. Nunha pota normal, en media hora quedaría igual de ben. Este puré de verduras e cabazo, larpeiros, é coser e cantar. Para entreter a espera, os cociñeiros xa teñen un plan. Non mentres a paleta está no forno, nós non vamos a perder o tempo sen facer nada. Aquí nós non perdemos o tempo nunca. No, de verdad que no. Entonces vamos a facer, efectivamente, un puré ou unha cremiña de calabaza, Ai, que de cabazo. estupendo. Pois adiante con ese puré. Fagamos as presentacións. Un cabazo, mira que amareliño, que bonito Precioso, cortén. precioso. Unhas ceboliñas, unhas pataquiñas, un porro e un caldiño. De ave, un caldiño, non? eso De é, ave, moi feito ben. ca carcasa Sí, dunha dun galiña ou polo, dun dun polo polo. ou do que asa. E para iso, encéndeme xa a cociña, Sí. que vamos a quentar o aceite. Vamos a botar un pouco de aceite. A ver, cociña preparada. Moi ben, pois preparada. Un chorriño xeneroso. Un chorriño de aceite xeneroso. Moi ben. Moi ben, veña, xa abonda. Vamos a cortar A cebola. a cebola. Así deste xeito, Bueno. Don Benigno non é dos que choran cando corta a cebola. Ao revés, ten tempo para rir e todo. Un taxista que levaba unha cebola Colgada no tas. no coche. E lle día, por que levas a cebola? Porque di que é boa para a circulación. E entre broma e broma xa ten a cebola cortada e na ola. Podería cociñalo nunha pota normal, pero don Benigno escolleu a ola express para facelo nun pispás. E vou a seguir cortando aquí as verduras. É importante que a cebola quede ben douradiña. Mentre se vai facendo, o mestre corta o porro e o cabazo en dados grandes. Como ves, eu sempre fago unha parte plana para apoiar ben, para que non nos resbalen as verduras. Claro. Sen presa pero sen pausa, o mestre tamén corta as patacas. Como vai esa ceboliña? Benigno, esta cebola está pochada que ten un aspecto exquisito. Así que a ver. Moi ben. Mira pa aquí. Pois agora
Ahora dime. engadímolle estas verduriñas que temos aquí cortadiñas, Pois verdad? veña. Todos a bordo. O porro, as patacas, o cabazo. Ai, que color lle vai dar ese cabazo. Remexemos un pouquiño e... Pois Está vamos a preparado para botar recibir o caldo. Un litriño de caldo de galiña. Aí está. Moi ben, moi Un ben. pouquiño moi de ben. sal Un pouquiño de sal fundamental. que temos por aquí. Bótalle aí. Moi ben. Ahora remenso outra vez. Remexemos outra vez. Poñemos a tapa a esta oliña. E andando. Canto tempo necesita? Eu penso que unha vez que empece a dar O voltiñas pitorro, o pitorro, pois cun cuarto de hora debe estar. Se é suficiente. Nunha pota normal, en media hora quedaría igual de ben. Este puré de verduras e cabazo, larpeiros, é coser e cantar.